A chega do Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña para a Pobra ascende a 357.000 euros. Un total de 200.000 destinaránse a sufragar gasto corrente. 200.540 euros para o financiamento de gasto corrente, mentras que con cargo ao remanente do POUS 2023 se executarán 4 intervencións por un importe total de 157.373 euros. Este remanente de 2023 investirase en 4 obras destinadas a mellorar a accesibilidade na Praia dos Areos, na Praza de Abastos, o paseo da Praia da Lombiña ao Campo da Alta e a pavimentación de viais no polígono da Tomada. Esta obra vai supoñer a suministración de novo aglomerado nunha das principais vías arterias do polígono industrial, non? Como é a estrada que conecta a rotonda da C302 coa rotonda principal do Parque Empresarial. No que era a Praza de Abastos, vamos a cambiar 3 das portas de acceso á praza porque están en mal estado e vamos poñer unha reixa de seguridade. Nunha desas portas tamén vamos quitar o chanzo porque non é accesível concretamente nesa entrada, e tamén se vai actuar polo que é a fachada porque se presenta bastante problemas de humidades que lóxicamente perxudican ao que é o edificio da propia Praza de Abastos. Que a mellora da pasarela do Paseo da Alta, pois, bueno, que decir, non? Necesita unha mellora imprescindible que é o piso antideslizante, non? Vamos a facer que sexa perfectamente utilizable tanto no verán como no inverno, unha reparación de toda esa zona que ten un valor paisaxístico increíble e, bueno, teño que decir que foi un traballo da Concelleira de Servizos Municipais que tamén leva turismo. O POS social dotado completo de 70.000 euros destinarase ao programa de reparto de alimentos, o comedor sobre rodas e os gastos dunha das vivendas de emerxencia social. Por último, o plan complementario contempla a dotación de saneamento no lugar de Ouxo por importe de 126.000 euros.